Eu diría que orgullo, soño e responsabilidade tamén. Quédome con Ourense, sobre todo, non? Porque Ourense é un sentimento de pertenza, para min é o máis importante, non? Ese sentimento. E despois Madrid, pois diría que é a segunda cidade despois de Ourense máis importante do mundo para min. Pois o de sempre, non vou seguir sendo o mesmo. Modesto era unha persoa cos seus defectos, coas súas virtudes, antes de ser presidente da Unión Deportiva Ourense. Despois seguiu sendo esa mesma persoa e vai seguir sendo a mesma. E iso é o que me fai sentir orgulloso de mí mesmo tamén, que o poder ou estar en un posto de certa, non de moita importancia para min, de moita relevancia, non me cambiara para nada. Son moitos momentos bonitos, moitos momentos inimaginables, fai pouco, por sorte moi poucos momentos malos, pero bueno, si me quedo con algún, se caise ao momento ese no que o árbitro en Atios pita o final do partido e conseguimos o ascenso á terceira división. Ter máis intereses persoais que intereses xerais é o único e exclusivo do club, ter outros intereses. Nas mans de alguén que respete a filosofía do club, que respete a liña que se seguiu hasta agora, de creer na canteira, de xogadores ourensáns, de ese sentimento de pertenza, de ourensanismo, de homenaxear sempre a Club Deportivo Ourense, e despois nas más de alguén que tamén poda dar ese salto para que Ourense chegue algún día a onde todos pensamos que por que non pode chegar. Ourense, ao principio decíamos, é así, é o que queiran nos ourensáns, non? Ahora atreveríame a decir 4 anos despois que Ourense non ten teito, porque está visto. Ninguén podía imaginar que en 4 anos íbamos a estar como estamos, pois agora, incluso con máis motivo, por que non soñar, pensar que este club, nas condicións actuais que está de estabilidade económica, social, deportiva, é algo que é o momento de dar ese salto para ser máis grandes no futuro. Na miña vida, ser feliz, dormir sempre coa conciencia tranquila, como fixen ata o de agora, e a nivel deportivo está claro que vivir máis ascensos do Ourense. Con cariño, que a xente pense que son unha boa persoa. Simplemente gracias.